Pasear polo río dos Gafos e o seu val ten o seu perigo. Un pequeno demo anda a buscar algún despistado o que atormentar durante todo o 2019 cos seus asubíos. Escolle unha vítima por ano, aínda que ningunha delas o ten feito público. O 31 de decembro sale a procura de algún parvo onde pode haber en toda esta contorna neste val de Tomeza, Bértola, Figueirido. Entón o que fai durante todo ese ano, o ano que vai entrar agora, pásase o tempo, que é moito que ten, pásase asubiándolle o oído. Evidentemente, a persoa a desorienta, a descontrola, créalle certos problemas, pero, bueno, cada ano vai cambiando de personaxe. Pouco ou nada se pode facer para evitalo, salvo afastarse da zona no cambio de ano. Tremendamente escurridizo, tremendamente áxil por a información que temos, e como é un trasno e é un ser que aparece e desaparece, pois non hai, se te escolle ou quen escolla, pois ese ano vai no ter complicado. A personaxe do demo asubiador é unha das lendas recollidas pola asociación Vai polo Río durante o seu traballo de investigación e recompilación da microtoponimia da contorna. Básicamente isto apareceu na recollida da microtoponimia, non? Porque interesábanos moito con xente maior ir facendo un mapa con todos os topónimos. Os topónimos, evidentemente, nos diron moitísima. Recollimos máis de 300 topónimos en 6 kilómetros. 18 anos despois da súa creación para limpar o río moi maltratado naquela época, a asociación ten ampliado os seus obxectivos ca investigación e catalogación da flora e fauna da contorna. Unha vez pasado eses anos, nos dimos conta que tiñamos que saber que onde estamos, que características ten, que plantas temos, que animales o habitan, e entón aí empezou o proceso de catalogación, non? Están catalogadas aves da botánica, tamén están recollidas. Todo co obxectivo de protexer este espazo natural, que está a piques de ser declarado de interese local, o que favorecerá o seu coidado e recuperación.